O deporte e a solidaridade únense nunha carreira escolar. Na proba organizada polo Colexio Sagrado Corazón de Praceres participarán 1.200 escolares de 7 centros de Pontevedra e Marín, un evento que ademais coincide co centenario do centro. Esta proba está dirixida a alumnado dende terceiro de educación primaria ata segundo da ESO. E os obxectivos da mesma, os principais obxectivos da mesma eran, por un lado, facer partícipe, o que decía ahora do centenario, a cidade de Pontevedra, colaborar coa causa solidaria facendo a recollida de alimentos para o Banco de Alimentos. Estamos pedindo pois que cada neno, que cada participante que veña traia un kilo de alimento e promover, ademais, a práctica de actividades físicas e deportivas entre os escolares. Nesta carreira recolleranse máis de 1.200 kilos de produtos non perecedeiros que serán destinados ao Banco de Alimentos de Pontevedra. E para nós é un gran aliciente para seguir traballando polas causas sociales que tanto necesitan os necesitados que temos ahora mesmo no Banco de Alimentos. Esta non é a primeira vez que o Colexio Sagrado Corazón de Praceres leva a cabo unha actividade solidaria. Por iso, os organizadores esperan que esta carreira se siga realizando nos próximos anos. Gustaríanos, outros anos, se vai ben, teremos a participación que temos, seguir facendo ao longo dos anos, seguir colaborando co Banco de Alimentos, que o facemos tamén en outras ocasións, pero creo que este é un acto que se pode facer de aquí en adiante. Os nenos repartiránse en 3 grupos e percorrerán dende 800 metros ata 1900 en función da categoría. A proba celebrarase os xoves na Illa das Esculturas a partir das 11 da mañá.